Ben, fai uns anos, fai bastantes anos, houve un gran pensador chamado Isaac Newton, que tiña rebotando pola cabeza unha idea da gravitación universal. Pois ben, un día aconteceu algo similar ao noso amigo. Estando paseando por un xardín, sentouse debaixo dunha mazaceira e colleu unha mazá na cabeza. E dixo, por que cae sempre perpendicular ao chan, e non a un lado ou para arriba? Deuse de conta de que hai unha forza que atrae a mazá ao centro da Terra. Por lo tanto, a suma da forza que xerta a mazá e o centro da Terra fai que sempre caia perpendicular. É o que chama gravedade, e que se estende por todo o universo. Así o considero eu. Pois ben, moitos científicos anduveron cerca desta idea. Por exemplo, Galileo Galilei toleou con isto. Fixo uns experimentos na Torre de Pisa. Lanzou obxectos de diferentes volúmenes, pesos, etc. En teoría, ven sendo isto. Se nós tiramos dous obxectos de diferente masa e diferente volumen, cae primeiro este obxecto, o bolígrafo. Por qué? Porque hai unha forza de rozamento. Sin embargo, se concentramos a masa, disminúese a forza de rozamento. Por lo tanto, agora, cae ao mesmo tempo. Deste xeito, Galileo Galilei dixo, se non existise a forza do rozamento, todos os obxectos, independentemente da masa, caerían ao mesmo tempo. Se nos olvidamos da gravedade, podemos facer outro tipo de experimentos curiosos tamén. Este vaso trae unha sustancia acuosa. En teoría, se lle damos volta, isto caería. Pero se lle damos voltas nun plano vertical, durante un breve tempo, o cubo está invertido. Existe unha forza que mantén a sustancia acuosa no fondo. É unha forza de inercia que se denomina centrífuga. Vexamos, sería algo así. Se o vaso perdera a volta e paráramos aquí arriba, caería. Pero como levamos un plano vertical a unha certa velocidade, perpendicular a unha certa velocidade, isto, que a forza centrífuga, manténse no fondo. Repetimos. Se facemos a pouca velocidade, o que pasaría é isto. Caería todo. Ben, outro sistema curioso é, por exemplo, por que flota un barco? Pois un barco flota porque a cantidade de auga desplazada é maior que a forza que exerce contra na auga. Sería o que pasaría con este tapón. Se o botamos, flota, porque a forza de auga impulsa hacia arriba. Sin embargo, se botamos esta moeda, que ten unha masa inferior ao tapón, non flota, porque o volume está máis concentrado e isto fai que se afunda. Pois ben, curiosidades que todos sabemos desde que nacemos, pero gracias a grandes pensadores como Isaac Newton, hoxe podemos explicar.